Amarillante, que é unha cooperativa creada fai 10 anos. Algúns chamáronos emprendedores, eu creo que fomos un pouco tolas ou inconscientes, pero o caso é que non tivemos medo e botámonos pa diante. Como todos que estades aquí, hoxe sodes empresarios, non somos cooperativistas, sabemos o duro que é, nos encima fixémolo nunha zona de alta montaña do rural de Ourense, nun sitio no que as cousas se complican pola falta de infraestructuras, polas carreteras para chegar aí, nun concello que ten menos de 1000 habitantes, unha poboación moi envellecida, etcétera, etcétera. O sea, todo era negativo. Encima, a castaña, que é un sector aí que eu creo que se debería potenciar moitísimo máis, pois levamos uns anos que parecen as tres pragas de Xipto. Se non é a espiña, é o chancro. Se non é o chancro, é a seca. Se non é a seca, é a burocracia. O sea, todo mal. Pero ainda así, nos como persoas soñadoras, non nos rendimos, apostamos por innovar, apostamos por emprender, apostamos moito por traballar, porque a día de hoxe das 8 socias e socios que son